A conselleira de Política Social e Igualdade, Fabiola García, estivo esta mañá coas persoas maiores usuarias da residencia da Mezquita que na xornada de onte tiveron que ser trasladadas ao centro residencial Nosa Señora do Socorro, na Arnoia. Este traslado que afectou a 47 maiores fíxose como medida de precaución pola proximidade do lume ao seu centro. Todas as persoas desprazadas se atopan en bo estado de saúde. A conselleira estivo acompañada do alcalde da Arnoia, Rodrigo Aparicio, e do presidente da Fundación San Rosendo, José Luis Gabela, entidade a que pertencen os centros da Mezquita e Arnoia. A Xunta de Galicia nestes momentos vende a habilitar 220 prazas residenciais nesta provincia de Ourense para atender a todas as persoas maiores como estas que se atopan aquí hoxe procedentes dun centro residencial, pero tamén para atender a persoas maiores dependentes que estén nas súas casas e que teñan que ser desalosadas de forma instantánea ou de forma temporal das súas casas dada a cercanía dos lumes. Eu hoxe tamén lle quero agradecer a todos os profesionais da residencia da Mezquita, a toda a Fundación San Rosendo, polo traballo que fixeron ao longo do día de onte no traslado e no acompañamento e na atención de todas as persoas maiores dependentes do centro residencial. E ao mesmo tempo lle quero dar as gracias a todo o sector residencial de Galicia porque de forma instantánea puseron a disposición plazas residenciais para atender a persoas maiores dependentes.